desde este mecanismo de cooperación con outras administracións que se realizan nos balnearios de Lobios, de Verán, Leiro, etc., da voz das súas alcaldesas ou do alcalde respectivo. Por lo tanto, as exposicións serán sobre mobilidade, tamén habrá de Loabe a Ourense aos balnearios, se dará tamén a coñecer, e entre as novedades como as rutas azules, o menú azul, novedades da nova modalidade de termarismo azul, etc. En definitiva, este ano se realizará o maior compromiso da Diputación Provincial de Ourense de todas as edicións desenvolvidas en Termatalia, mostra da importancia que lle damos a esta feira internacional como embaixadora do sector e da provincia de Ourense ante o mundo. Por lo tanto, creo que estamos en unha edición especial que esta 22 edición, un número capicúa para unha edición especial. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, Rosendo. Pecha xa esta presentación o director da Axencia de Turismo de Galicia, don José Manuel Merelle Remy. Lembren que esta cita conta desde sempre co firme apoio de Turismo de Galicia a comunidade termal líder en España. Merelles, ten a palabra. Grazas, Rogelio, grazas por a túa hospitalidade, por acollernos aquí na sede de Espourense de novo, delegado, vicerrector, diputado da Diputación de Ourense. Un ano máis, desde a Xunta de Galicia, estamos novamente satisfeitos de respaldar unha iniciativa como Termatalia que complementa a perfección o traballo que estamos a facer na comunidade para apoiar o noso termalismo. Desde a Xunta de Galicia